Benvidos outra volta ao Gaxo de Sanxenxo en Punta Vicaño, neste marco incomparable das Rías Baixas, onde tentaremos achegarlle a vida de personaxes ilustres e destacados da sociedade galega. Hoxe o audiovisual cobra protagonismo con noso convidado. Antón Axeitos Ares naceu en Castiñeiras, no concello de Ribeira. É da Reserva do 69 e o seu nome artístico é Toñito de Poi. Hoxe, en Facianas, falaremos cun mariñeiro, pero tamén co actor, co showman, co artista, polifacético que é o noso convidado. Toñito, bos días, grazas por estar aquí compartindo con nos este maravilloso día para Facianas en A9 Televisión. Para min é un placer auténtico, de verdade. Toñito, foches patrón maior de barco e traballaches o mar 5 longos anos. Longuísimos. E sendo de Ribeira, Sí. estabas predestinado. Sí, non tiña nada a cabeza que non andara ao mar, toda a miña familia é mariñeira, entón, bueno, era lóxico, vamos, nin mo plantei, nunca tuve plan B, vamos. Notabas acaso na túa mocidade que Ribeira se che quedaba pequena? Bueno, non, porque Ribeira é o puerto base, o mundo, bueno, do mariñeiro, sabes como é, non? A navegar de aquí para lá, pero bueno, que se non... Ribeira para min é estar en calquer sitio. En 1992 cambia a súa vida radicalmente cando xunta varios rapaces da contorna e formabas Heredeiros da Cruz. Brutal, a raíz dun soño aí no barco. Porque eu entrei cantando a bordo do barco. Entrei cantando Home que vai po mar, porque tiña 17 anos. E facime moitísima ilusión. Daquela era ser a primeiro litoral e bueno, pois embarquei para facer días de mar e despois, claro, unha vez que tens que empezar a palear lirios, cando abres o guardacalores, o olor a gasoi, bueno, o non dormir, madre Pero mía. dixeche con 7 anos, entendín ben? 17. Ai, 17 anos. Xa me estaba asustando, claro. Sí, bueno, meu pai empezou con 8, Por eso decía que son máis idades propias dos nosos pais. Sí, que tiña as cachas espelexadas de bojar, iba bojando desde Ribeira e teñen chegado hasta Fisterra bojando, así que imagínate. Sí. E logo na música, cos Heredeiros da Cruz, eses inicios non estiveron exentos de dificultade, porque ensayábades nun galiñeiro. Non, en Poi, no galiñeiro, sí, señor. Aí, como salvases, exactamente igual. Sí, gracias a miña abuela que defendeu aí o proxecto, porque miña nai xa nos quería botar fora no primeiro acorde. Deixade espacio as galiñas. E unha vez que escoitou as letras non che dixo nada. De feito, testábamos a miña nai cando facíamos algo. E ele, fiño, pero non ides a cantar eso? Isto funciona, chicos, vamos por bo camiño. A proba era pasalo Sí, miña nai se poñía dos nervios e que estábamos no certo. O vosso primeiro concerto foi na Festa da Torna, unha celebración moi simbólica para vos. Sí, a Festa da Torna é posiblemente a mellor festa do mundo. Dirás ti, por que és de Ribeira? Chámolle como que. E hai que poñerlle corazón ás cousas e defender donde un é, claro que sí. A Festa da Torna é brutal, sí. 2 anos despois, en 1994, gravabades o voso primeiro disco, A Cuadrilla de Pepa Loba. Sí, eso foi, marcou un punto de inflexión. Daí é porque son Toñito de Poi, porque é un nombre que realmente non era así, bueno, son Toñito e son de Poi, bueno, eses nombres da aldea que che poñen. E cando gravamos o disco, para nós, daquela era como, claro, algo que che iba a inmortalizar. Entonces decidimos, que nombre poñemos? E eu dixen, pois non sei, que che parece Kevin Joshua? Bueno, cada un, e ao final, non, hai que ir á aldea, que a cabeza alta, non, a mí chaman Toñito de Poi e aí está, para toda a vida. Nese momento encetades unha carreira musical con máis discos, xiras e mesmo actuacións fora de Galicia. Sí, home, e seguimos tocando por fora seguido, cando vamos a Nova York, a Londres, ao norte de Europa, pero concretamente a Nova York e Londres temos concertos aí brutales, procuramos repetir aí, sobre todo en Londres todos os anos. Sí, bueno, moito gallego, pero tamén estamos conquistando o resto de seres humanos. E cando vos decatades, Toñito, que erades un grupo icónico para os galegos e a lingua galega, o que denominan banda de culto? Cos anos, cando vas vello, cando eres novo, non, a ver, levamos 31 anos tocando, sei que imagínate, pero eso, mira, cando, despois do parón que fixemos, porque senón nos matábamos entre nós, date conta que o rock and roll é moi intenso, e fixemos os 20 anos, nos daquela, cando deixamos, cando fixemos ese parón, como dicía,
non tiñamos o feedback das redes sociais e non sabíamos a repercusión que tiña. Sí que os concertos eran brutais, pero para nós, para o público, para todos, montábamos un lume aí, ardía todo, e cada concerto para nós era como se fora o último ou o primeiro. Tocábamos como se fora o primeiro e como se fora o último, o sea, cruzando, e aí saltaba a chispa. E entón como dicía, cando as redes sociais empezaron a demandar que o grupo volvera, pois aí é cando nos damos conta o feedback que tiñamos que a xente. En 2005, un dos momentos cruciais da túa vida, anuncias que deixabas a formación Heredeiros da Cruz e parouse. Sí, para non matarnos, sí. Ao mesmo tempo montabas a banda de Poi, coa que Sí. sacaches un disco novo en moi pouco tempo, e despois Sí. volvías con Toñito de Poi e Rasalova, coa que gravaches outro disco, Instinto. Sí. Como xestionache, Toñito, tanto cambio en tan pouco tempo? Necesitaba cambiar, é que todo cambia, entonces non deixas fluir, porque se ti tes este toque de creador, que sei, bueno, se xurde así, que se gusta crear, enquilosarte así nun proxecto moi estable, pois tamén é frustrante. E despois a convivencia nunha banda de rock, así, imagínate, 5 galos nun jaliñeiro, pois nos podíamos acabar matando. Que nos levamos genial, non quero que a xente malinterprete. Este rachazo que teño aquí non foi dunha pelea con eles. Non, simplemente eso, que necesitábamos saborear cousas novas, eu necesitaba experimentar e oír sonidos, entonces claro, era o parón, refrescar, para a creatividade é moi importante a exploración. É que onde houbo lume sempre queda cinza. Sí. En 2012 volvían Heredeiros da Cruz e as case 4.000 entradas vendéronse en 2 días. Como que tocáramos 40 veces ali. Digamos que para ser o único concerto, e ata hoxe. Porque nós tiñamos pensado celebrar os 20 anos, pero, como dixías ti, en vista da demanda e as ganas, pois decidimos continuar. A ver, a ti o que enche mantén é o público, ti como artista non eres nadie se non podes compartir a música. A música é compartir, se a música é para ti solo non faz nada. E é o público quen decide se unha banda siga adiante ou unha banda se vai. Non decide o músico nunca na vida. Ademais da súa facián artística, quen o coñece ben, di que é un home de sentimento, de corazón, e xa se te ve todo o corazón que lle pos. Xa cando falas e a todos os teus recordos Sí, e as accións. é que sabes que se actúas con corazón nunca te equivocas, nunca. Pode ser duro as decisións que se toman así con corazón, pero nunca son equivocadas, nunca. En 2013 publicaches un libro disco, O Soro da Verdade, que recolle as vivenzas durante a túa estadía na Amazonía, sobre a que tamén publicaches un documental. Sí. 6 anos despois publicaches outro libro disco, Non hai donde esconderse. Non hai onde esconderse, asegúroche. No, eso foi terrorífico. Sí, o tercer viaxe é o Indios, Dios, como dentro de Dios. O Soro da Verdade foi eso, cando cheguei a unhas primeiras ceremonias me dixeron a ver quen és tú aquí dentro da verdade, que iso impresionoume. E non hai onde esconderse tamén foi unha frase que dixo nunha ceremonia da tribu dos Ingas, que nesas ceremonias chamánicas, pois un tío que dicía que o mataran, e taita, mátame. Empezou a escavar na terra ali, como facendo unha cova, como para agocharse, como un animal cando se quere esconder, tremendo. E estábase facendo daño, sinteu a presencia do chamán, do taita, vamos. Entonces ela agarrouse así ás pernas e dille, mátame. E dille, taita, mijito, la muerte es una transformación no más, e acérquese máis a él, pero claro, sintes todo na alma, e dille, no hai donde esconderse. Buah, porque en esas ceremonias a veces surden cousas do pasado que fixestes cambiar naquela altura, podían estar ben, pero depois daste conta que non. Que profundo todo isto que contas. En total publicaches 15 discos, Toñito, non está nada mal. Sí, se son vos, sí, a cantidad non ten nada que ver, o importante é que sexan interesantes, claro. Quero dicir, que sexan, que teñan contido, que teñan sustancia, porque a cantidad, como dixía antes, non ten nada que ver. Sí. Dende hai moitos anos compatibiliza a música con diversas colaboracións no mundo audiovisual, como en radio, en televisión. Que lembras, por exemplo, daquel Xan Rei de Rías Baixas? Home, Xan Rei, eu estaba de guionista aí e estábamos diseñando un persoaxe inspirado en min, pero non foi idea miña, que conste, hasta aí non chego.
Es un chulo, pero tampouco sin tolear. Foi a idea de Zaza Ceballos, a produtora. Estábamos diseñando unha serie inspirada que iba a chamar Raigumes, é unha serie catalana. E entonces querían un personaxe así, que fora mariñeiro, que se dedicara a música, bueno, toda esta historia. E empezamos a mirar castings e non atopamos a persoaxe, porque ela tiña tan centrado e ao final fixen eu. E bueno, ben sendo, facer de un mesmo é o peor que hai, porque ti non sabes quen és. Ti non tens nin idea de quen és, entón facer de un mesmo, pregúntalle a calquer actor profesional, non a min, pero pregúntalle, non sei, a un Luis Tosar, a un Javier Bardem, xente que realmente son artistas a un máximo nivel e con talento prodixioso. A priori parece doado, facer dun mesmo non tens que facer nada, solo deixarte gravar. Non, é mellor facer, a ti se dan unhas características, sabes, por exemplo, se dixo, quero que seas unha bruja, sabes, quero que mires así de rebota, danche algo moi firme para traballar, entón aí estás perfecto, entón ti empezas a crear o personaxe, ou incluso a voz, é que primeiro ten que ser a voz, se non sabe a voz, non tens nada que facer, incluso o lenguaxe corporal, xa pides o vestuario e tal, e dices, bueno, é bruja, pero hasta aquí, ten corazoncito, é mala, 100%, pero se te din, no, sé tú misma. E a ver, estás como perdido, é verdade. Que ropa, trae tu ropa, pero sé tú mismo, trae tu ropa. Buah, tío, pero non tendes oito chollo. Con perdón, tardes con Ana, pratos combinados, Land Rover, o show dos tonechos, entre bateas, agallas... Sí. Moitas experiencias tiveches aí. Bueno, esta profesión ten esa inestabilidade. Ti estás lendo por o lado positivo, pero estamos en outra lectura. A ver, esta profesión, claro, necesita, bueno, pues, estar saltando de un proxecto a outro, pero eu adoro, eu non sei, debo ser así que son así moi apegado á terra. Todas as ofertas que tiven, non é por chulearme tampouco, pero sí que me liaron para ir á produtora de Yes Music, cando traballei con Tardes con Ana, que facía Yes Music, para ir a Barcelona, non quixen, mira, ou a Madrid, cando se abriu o Canal Plus, ou cousas así, porque eu son máis de proxectos estables e que medren no tempo, máis que andar saltando dun outro, pero non me quedou máis remedio, hai que andar. Unha cabeza quente tiña que montar Cabezas Quentes, a túa produtora. Sí, montamos unha produtora de guión que morremos de éxito. Morremos de éxito, literal, foinos tan ben que creamos aí produtos que ao final se desintegraron, ven os managers aí, non vou dicir nombres propios, nin cousas, porque a cousa quedou así, morremos de éxito, cada un que o interprete como queira. Toñito, vamos a falar agora a nivel máis íntimo, máis persoal. Bien. Como te acubillas a nivel interior? Como te queres? Como te coidas? Como te motivas? Que boa pregunta, esa é unha boa pregunta. Bien, hai que desarrollar unha historia que se chama autoindagación. Entonces tens que buscar onde nace o pensamento, porque ti non eres o que pensas, por exemplo, o medo, os medos cos que te enfrentas nestas viaxes a selva ou nestas ceremonias chamánicas. O medo é un pensamento, entón ti non eres o que pensas, incluído o medo á morte. Entonces, esa capacidade de autoindagación, ver onde nace o pensamento, eso podeche levar a sitios completamente máxicos, porque a máxima en sí mesmo existe. Eu antes comentábache que eu no mar entrei cantando e depois quería sair de aí como fora. Eu dixía, ojalá tivera un accidente, digoche de corazón, ojalá tivera un accidente e me sacara o helicóptero do SAR daqui. A ver, que non quedara parvo, nin demasiado, nin inválido, pero sí un accidente. Mira, unha anécdota, unha vez subindo o aparello o lanteón, pegoume así na cabeza, o lanteón é a grúa, e ten unha costura de alambre, e tiña así os pinchos estes de alambre, entón clavouseme unha cabeza, co ácido tamén rompeu, clavouseme aquí, entón pegoume así, e cando ves a sangre todo por aquí, fijo así, mira, dou unha ligería, fun correndo a ponte de Mando, como dicindo, ostra, hai que ir pa terra, mira. Tiñes a excusa perfecta. Perfecta, eu emocioneime, e chego ali, e faime o patrón, Ramón chamábase, pero ti, e sácame, faime así, e dame así na cara, ala, pasa pa cubierta. Así. Entón, dixerme, se entrastes cantando, tens que seguir cantando. E como non tiña que agarrarme, tomei no literal. E había unha guitarra por ali tirada a bordo. Entón, empecé a chaporrear na guitarra. E en canto empecé a sacar os primeiros acordes, non tiña oportunidade de aprender música dunha forma convencional. Entón, empecé a crear xa. Por iso a miña forma de inventar. E soñei que era un heredeiro da cruz. Soñei, non eu.
un soño así destes que che persiguen e teste nunha terra cavada de patacas e eu non podía avanzar, que o terreo enfancado así, debaixo dunha viña había un muro así de pedra, saltei por un muro e era como un patio interior dun convento. Entonces, ostras, non sei sinceramente que me perseguía. Entonces métome ali dentro da porta, eso dentro, e un hall enorme e sai unha monxa pequena. Mírame así e fela, e sale, corre, escapa e empezan a aparecer monxas como formigas todas, e de repente nunha escalera central aparece unha, debía ser a superiora, cun tocado blanco, e empezan a separarse todas, chegas un tamén, de repente fai así, abre así o peito e dille a todas, é un heredeiro da cruz. E eu, buah, despertei, xa teño nombre para a banda. Claro. Buenísimo. No, porque a magia existe. Pero ese foi un soño único, non un soño recurrente. No, foi un soño único. E recórdalo a día de hoxe como se fora onte. Porque marcoute. Vamos a ver, a diferencia entre o soño e a realidad, mira, o sea, ti estás seguro que estamos na realidad? Estás seguro ahora? Home, a sol nas costas sinto. Sí, estás seguro? Entonces ti tes soños lúcidos, eres consciente cando estás soñando? A min encántame soñar. Pero atende, pero eres consciente de que estás soñando ou só te das conta canto despertas? Se non sabes distinguir exactamente todas as noites cando soñas e cando non, como podes segurar? Porque ti un soño comes con patatas, pode entrar un elefante por aí, de repente despertas e, ostras, era un soño, e no soño tamén sufres, e de feito, sí. Ostras, e tes hipotecas no soño, ou tes soños recurrentes que a túa vida diaria. Entonces, se non sabes exactamente distinguir entre o mundo onírico e a vigilia, entonces que me estás dicindo, cando me digas, sei perfectamente que este é un soño, sei perfectamente, pero solo dentro do soño. Entonces non hai que falar moi alto, hai que ser humilde. E como é un día calquera na túa vida? Eu madrujo sempre, eu levántome por a mañán antes de que amanece. A mí gustame nadar vendo amanecer. De feito, porfiaban de min e ven un equipo de televisión dun programa destes aquí Galicia, non sei que, a comprobalo. Eu justo, verán e inverno. Todos os días do ano, metes todos os días do ano. Eu quero que como eu pelexo fajan botas camperas. Eso realmente é o propio. E digo en serio, eu quero que me enterren debaixo unha figueira para alimentar a fijos, porque como dixía a miña abuela, un home ten que ser como unha figueira, darlle de comer, o sea, a 100 personas. Entonces, eso é como fago eu. E despois, nada, despois dedícome aos meus traballos. Eu teño un programa de radio que se chama O Peigrama, na Radio Galega, en Galicia por diante, que, temos moito éxito, que require así bastante chollo. Colaboro tamén en outros programas de televisión, como Quen anda aí, en outras produtoras e tal. E a música, obviamente, que eso é unha disciplina absoluta. Aí tens que tocar a guitarra e compoñer e crear constantemente, claro. Galicia é un paraíso gastronómico de primeiro nivel. Toñito, contanos, cales son os teus gustos? Mira, eu, cando andaba ao mar, como un patrón non ten chollo en terra, entón metime na cociña. Ao cabo de 2-3 anos, dixen, se estudiara máquinas, ainda tiña a posibilidade de traballar nunha fábrica de frío, así. Entón metime de cociñeiro, e foi unha experiencia increíble. Cheguei a facer tan ben o arroz que me chamaban la cigala. Wow. Así que imagina. E, disfrutei no moito. Así que eu comer hai que comer, como se eu como de todo, vamos, absolutamente de todo. Ahora levo unha época así máis profundizando así no rollo máis vegetariano e tal, porque, bueno, son así modas, porque é un camiño inmenso que hai que abrir aí para que non todo sea carne ou peixe, pero como absolutamente de todo. Xa ves o que nos fogóns defendeste ben. A mí me encanta cociñar, encántame, se che dixo, encántame. Pero é coa vasoira, co ferro, coa plancha, nesas tarefas do fogar, como te defendes? Pero por que hai que planchar? Mira, é como bañarse con roupa. Hai varias cousas nesta civilización que forman parte da hipocresía humana. Bañarse con roupa, aquí temos a playa de San Senso maravillosa, todos con roupa. Ti crees que é normal? O sea, estar mollado con roupa, bicolor, tricolor, despois ir ca roupa mollada, gastar xabón, tal, cando te podes bañar tranquilamente, verdad? Con un bo protector solar. Estou de acordo. Home, por favor, pois planchar ben mismo. Mañán vou vir toda arrugada, a roupa non vai a pasar. A arruga é bella, que lembras iso? Cando toca tarde de sofá ou noite de sofá, que adoitas ver na televisión? Que che gusta ler? Que música escoitas? Eu escoito completo. Mira, se vas a flipar. Mira, o meu paraíso é eso, obviamente a miña casa onde teño a miña chemenea, e eu teño un equipo de música como os que se usarían nunha discoteca ou nun sitio increíble. Teño uns baffles grandes, que teño unha mesa de sonido para regular graves, medios, tal, e aí experimento moito
gracias a plataforma como Spotify e eso, antes, claro, prestando discos e movendo, ahora xa teño toda a música a miña disposición, entón é un traballo de búsqueda increíble que fago eu, para buscar, e despois cando quero, non sei, saborear eso, non sei, como cando di mamá, fame de comer para recordar esas, cando era pequeno, pois vou aos meus, de verdad, a Pink Floyd, os meus grandes, non? A Deep Purple, a todas esas cousas que escoitaba eu de pequeno nas chabolas de mariñeiros, e como tiña todo tamén calculado, e fago uns viaxes alucinantes. Paraíso total. Paraíso total, e para mí a música, eso, eu chego a casa e eso, poñemo no sofá, colla a guitarra, e poño eso, isto, ou cando sei moi éxtasis, deixo xa incluso a guitarra, e levarme. Eres moi autodidacta. Sí, porque aprendín así no barco, non foi... Para sair cantando do mar, entrache cantando, tiñas que sair cantando, vou aprender a tocar a guitarra. E sabes o mellor consejo, mira, vou compartir un consejo, que non son de dar consejos porque queda moi pretencioso e é hasta ridículo, pero vou compartir o que me dixeron, para chamarlle así. Mira, o primer concerto que din a bordo do barco, concierto a bordo do barco, exclusiva total. Sí, foi a bordo, foi no comedor, facía un día de calma, que tiña a guitarra, e xa tiña 4 ou 5 cancións, máis ou menos aí encaixadas, e toquei os mariñeiros. O contramestre quedou tan emocionado que foi arriba ao puente e empezou a chamar por chivato ao resto dos barcos para facer un concerto en terra, cando chegáramos a terra. Entonces chegamos a terra e había un barsito aí que se chama o Cordobés ali, que era o Cordobés, pero tío era gallego, simplemente foi 2 anos a Córdoba e apodaron o Cordobés, o sea, pero en cambio montou o bar como se fose un tablao deste flamenco, pero que nadie, un pequeno escenario, pero que nadie subía aí ni nada, vamos. Entonces, ese é o sitio ideal, aparte estaba ao lado do muelle. Entonces, empezou a chamar, oye, que a túa Toñito de Poi e tal. Se digo que ese non é nome artístico, é de verdade, oye, que Toñito de Poi, e todos, veña, para ti, que va, todos probei. Veña, que dai. Bueno, chegamos todos a terra, eu estaba de cociñeiro daquela, xa, eu fixen de comer a todos, botamos o peixe a terra, lanzamos o barco, e aí vamos, con a guitarra, e iba cas botas de agua e todo, e dime, bien, quita as botas de agua, Kiko, porque Kiko sempre presumía de que veu a Pink Floyd en Holanda. Entón, quita as botas de agua. Eu sei como vai isto, veña, bota a correr para aquí, bota a correr para lá, fai unhas flexións, que é o que facemos sempre, sí, bombea, tens que bombear, porque estou... Entón, xusto antes de entrar no concerto, oye, dime, mira, ti si ves que flaqueas, ti si ves que perdes a concentración, ves que perdes a afinación, ves que perdes o feeling, perdes a comunicación co público, ves que te ves abaixo, ti si ves que flaqueas, e bota máis a mão ao peito, ti non flaquees, ti non flaquees. Eu, buah, dunha clave, tío, si ves que flaqueas, non flaquees, o sea, non hai máis volta de folla, porque non quería que o deixaran vergonza cos outros barcos. Entendes? Entonces, era o teu promotor, foi o teu primer manager. Totalmente, e os mariñeiros ensinaronme moito a como actuar no escenario, porque eles non se conforman, porque no mar, mira... Son exixentes, non vale calquera cousa. Mira, os cartos máis duros de ganar son no mar, e os máis fáciles de gastar, e sabes por qué? Porque é como se se recuperar o tempo perdido. Por iso, cando chegas a terra, incluso había un mariñeiro que chegaba a terra e pedía 2 taxis, un pa min e outro pa chaqueta. E metía, claro, porque é como recuperar esa historia, invitas a todo o mundo a cubatas e tal. Entonces, o mariñeiro, se ve unha actuación, non lle vale unha actuación de mira, aquí estou yo, non sei que, non, tes que reventalo. Claro, algo a full, e cando viñan así os mariñeiros que viñan do Gran Sol e nós empezamos a tocar en Ribeira, a veces hasta pechaban o local, víanos a nós, e como tiñan cartos, tiñan de todo, bueno, tamén había algo de narcotráfico naquela, pero vamos a meter o dedo nesa olla. E o tío que lle pechaba todo, pechaba, e aquí estamos ben, veña, pecha todo, veña, xa está todo. Veña, se rompes a guitarra, compro choitre, veña, e duro aí, claro, e hasta o día, e había que darlle, claro, estes non andan con sopa de sobre. Toñito, e con todo este recorrido, que che queda por facer, por sentir, por vivir? Bueno, non teño plans, sinceramente, non teño así ambición a ese aspecto, porque existe tanto vivir o que estamos vivindo ahora, o sea, ahora mismo que estamos disfrutando, o sea, temos que ser tan agradecidos, que sea a clave, dicir, Dios mío, mira onde estamos. Existe tanto eso que como te enredes pensando no futuro, o cual é unha proyección mental, nin existe, non hai forma de agarrarse, váiseche. O sea, non, de verdade, e aparte cuidado que podes pisar unha culebra, ou de andar pola selva, é que tens que estar moi atento, moi atento, porque eu vi moita xente que lle faltaba o gemelo de picaduras de culebras, e eles nunca lle reprochan a nada ás bichas, como din eles, nunca lle reprochan, é por non estar aí,
Claro, porque sei que non. Atento no presente. Toda esa enerxía, e como nun escenario, cando estás no escenario esa xente, tens que estar aí para bombear todo eso. Por eso tampouco teño así, marcas un rumbo como un patrón, marcas un rumbo, sabes? Olha, pois, obviamente quero sacar outro disco, para a selva, seguir co meu proxecto estilo Poi Floyd, heredeiros a tal, os meus proxectos audiovisual, máis ou menos, porque os cartos fan falta para que non che fagan falta, pero bueno, paz en el corazón e alegría en los labios. E con toda esta hiperactividade que pos en todo o que fas, como te ves de maior? Pois tampouco teño esa proyección mental, pero me beso, non sei, besome como eterno ou algo así. O sea, non teño esa sensación. Besome como, non sei, fiz ese traballo tan en serio. Seguro que coa pel ben curtida, de bañarte espido no mar mira, todos os días do ano. Mira, está como unha ola. Nós aquí xurdimos, non é que, sabes que, nós non é que estemos vivos, nós somos vida, e xurde así. Aparecemos ca película empezada, igual que nun soño, apareces ca película empezada. Entón eu sinto eso, que somos como unha ola, que claro, a ola si sabe que chega a orilla, si ve a orilla, si ve a área, claro, digo, hostia, que amor, pero si esa ola, ainda que sea grande como a de Nazaret, orgullosa, esas olas de 40 metros, vale, son olas, pero a orilla está aí, quer dizer, esa área, pero si sabe que é océano, que si sabe que o océano non ten ningún problema, é movimento na máis, pois eu teño esa sensación, sabes, por eso o último disco chaminlle, di quen son eu? Porque esa foi unha pregunta nun retiro de 8 anos, de 8 días, que parecen 8 siglos, 8 siglos aí no aquel, e planteime eso, cando planteas que hai despois da morte, e diste, ostras, a pregunta correcta é quen son eu, esa é a pregunta correcta, senón quen diría eso, senón, por que dirías eso, quen di este é mi cuerpo, senón por que farías esa pregunta, que hai despois da morte, por que faz esa pregunta, está mal formulada, porque a pregunta correcta é quen son eu, e hostia, son o océano. Claro, entón, pois, son un indio, estou na selva, no, Dios, como dentro de Dios, guau. Entonces non teño esa sensación de, non sei se me expliquei, pero intentei, no? Son temas complicados para verbalizar, pero quixen ser o máis honrado comigo mismo e con todos vos. Estaríamos falando horas e horas con esta mente brillante, pero estamos rematando. E xa por último, Toñito, permíteme que che lea uns titulares e disme o que che pareza. Perfecto, maravilloso. A música dos anos 70, Deep Purple, Eagles, Pink Floyd. Hai que poñerse de pé para escoitar esos nomes. Claro, jova, para min son os que me criaron. A ver, igual ahora quedo como un... Pero eu creo que eso está a tope de gama, por Dios. E depois todos son, non sei, non quero, porque claro, a xente está creando novas cousas, benvidas sean, pero eso é sagrado. Estás falando de la Virgen María, el Arcángel Gabriel, estás falando del cielo y sus ángeles. Rock Bravú. Bueno, foi esa época, Rock Bravú, foi acuñado porque fanos falta titulares e moi ben acuñado por Xurxo Souto, que para min é un dos grandes artistas da nosa terra, e co seu proxecto dos diplomáticos. Mira, un dos piropos máis bonitos que escoitei nunca foi a un que tiña ao lado, vendo os diplomáticos de Monte Alto, que dixo tipo, mi má, con este grupo dame ganas de bater a cabeza no chan. Ese é bueno, tío, contei a Xurxo. E sí, marcou unha época e dai, bueno, bebemos un pouco todos. Dereitos humanos. Dereitos humanos fundamentales, o humano, o ser humano, que pouca humanidade, verdad? O que nos fai humano é o espírito, dicían. Claro, a falta de sensibilidade. Mira, o domingo pasado celebramos o día da tortura, dos que subiron a tortura. E diste, Dios mío, como un ser humano lle pode facer eso a outro? E aparte, se superan, claro, os taitas, estes chamáns da selva, cando alguén, porque na selva a veces se fai moito daño as persoas oitas, estuvo en terrenos de conflito que se agochan na selva entre as FARC, as guerrillas, os paramilitares, as FARC que se andan así, claro, o exército dos narcotraficantes, depois tamén o outro exército, o máis convencional, andan aí, e a veces se fan moito daño, pero cando digo moito daño, é moito daño, moito, todo o daño do mundo. E cando alguén ven, e nesas ceremonias queren excavar no champas, cando se dan conta, e ahora teño que tragar, como díganles, ahora tienes que tragar tu vómito. A historia é que eles, por algunha razón, danlle máis pena cando din, no, este fixo isto, este cepillou este, fixo isto. E en vez de polas vítimas, os taitas din así, pero todos e calquer fan.
pobre. Dinlle pobre o que fixo daño, dinlle pobre. Toñito, un verdadeiro placer compartir contigo neste marco incomparable das Rías Baixas parafacianas. Damos dous bicos, Sí. disfrutei moitísimo. Un placer. Placer.